que fale. Estamos aquí reunidos para... Hola, Carmela. Hola, hola, hola. ¿Sí? ¿Ven? Hola. Porque está muy alto, ¿no? Pero es que... Hola. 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 1, 2. Escoítase. Sí, sí, no, no. Sí, sí. Xa? Vale. Hola, bo día. Bueno, o 17 de maio é o Día das Letras Galegas. Este ano o país ten a honra
de, durante todo un ano, camiñar na compañía de Sela Arias. Sela foi unha muller brava que acubillaba diferentes adxetivos: excéntrica, transgresora, rupturista, pioneira, inconformista. Era unha muller que defendía a liberdade, pero a liberdade na súa propia definición, e non con ese concepto deturpado na que nos teñen acostumadas algunhas persoas, algunhas institucións ou entidades. Sela surdiu como unha nova voz na poesía galega nos anos 80. E hoxe a súa forma de abordar a poesía dende unha perspectiva de xénero, feminista, comprometida e ecoloxista, segue igual de vixente que no seu momento e, sobre todo, como guía da xente máis nova. Quero aproveitar que o 17 de maio é o Día das Letras Galegas para tamén facer unha reflexión sobre a nosa lingua, sobre a lingua do país, sobre a responsabilidade individual que temos cada un e cada unha de nós en defender o noso idioma e a responsabilidade que teñen as institucións do país en defender o noso idioma que é a nosa identidade. Cada un de nós somos responsables de, se falamos galego, non deixar de falar galego porque nos contesten en castelán. Somos responsables de consumir en galego, de consumir cultura galega, de consumir música galega, de consumir produtos galegos, pero indo un pouco máis aló de que o produto sea de origen galega, senón tamén consumir aqueles produtos daquelas empresas, aquelas entidades que defenden na comunicación ca sociedade a lingua galega, a nosa lingua. E dende as institucións, a Deputación de Pontevedra non pode ser allea a esta responsabilidade, e non o é, máis alá de actos simbólicos que aparecerán a moreas o 17 de maio. Actos simbólicos como un tótem que temos no vestíbulo ou unha pancarta que temos no balcón, ou como actos selfies que nos quitaremos e subiremos ás nosas redes sociais o 17 de maio, máis aló deses actos simbólicos que son necesarios e son importantes tamén, pero máis aló deso, dende as institucións, temos que defender a nosa lingua e a nosa lingua, o galego, na institución, na Deputación de Pontevedra. É así, por parte de todas as persoas que aquí estamos, non? E que temos responsabilidade de xestión, a lingua é un eixe, debe ser un eixe transversal en todas as políticas que dende a Diputación facemos dende as diferentes áreas. Non só en lingua ou non só en cultura, que, por suposto, ninguén entende a cultura galega sen a lingua galega, non? Senón en todos os departamentos, infraestructuras, persoal, intervención, mobilidade, o museo, o Príncipe Felipe, etc. etc. Esa responsabilidade que exercemos de xeito consciente dende a Deputación de Pontevedra, tamén dende a Deputación de Pontevedra lle pedimos ás outras institucións do país que a exerzan. Esa responsabilidade de defender o noso idioma. Despois de facer esta reflexión, quería presentarvos os actos que, por mor do Día das Letras Galegas, temos programados dende a Deputación. Pero quería facer esta reflexión porque para nós, como di o lema que temos aquí atrás, 365 días en galego, non só o 17 de maio, ou o anterior, ou o posterior, ou esa fin de semana. Si que é certo que os actos son uns días determinados e imos a facer actos ao longo de todo o ano en defensa do galego, como sempre fixo esta institución. Pero hoxe imos a presentar aqueles actos que programamos ao redor da nosa homenaxeada este ano de Sela Arias. Actos, ademais, programación feita conxuntamente pola área de cultura
xunto ca deputada Victoria Alonso e área de lingua. Ben, teremos actividades, case que todas as actividades programadas este ano, facendo honor, non, o que sempre decimos, e sobre todo sempre que teño ocasión digo eu, de que temos que achegar a linguas a poboación máis nova, que é o futuro, e temos que facelos responsables e facelas responsables da defensa da nosa lingua e da nosa cultura. A programación deste ano está bastante dirixida, moi dirixida a ese segmento da poboación. Xunto ca colaboración da ELGA, imos a realizar diferentes obradoiros en diferentes centros de ensino de primaria e de secundaria. En concreto, percorrerán diferentes centros da provincia 20 obradoiros, faránse 20 obradoiros. Por un lado, a xornalista e escritora Lara do Pazo Ruibal será encargada de achegar a figura de Sela a terceiro e cuarto da ESO, fará un obradoiro que se chama Sela Palabra, a terceiro e cuarto da ESO fará o obradoiro Lara do Pazo, e despois a cuarto, quinto e sexto de primaria farase o obradoiro Sela Palabra, que correrá a cargo do escritor Jesús Castro. Este obradoiro Sela Palabra é como levar a rapazada a un concurso, non? A un concurso televisivo na que terán que superar diferentes probas adiviñando pistas ou definicións de palabras ou situacións relacionadas con Sela. Ademais destes obradoiros para os centros educativos, imos a programar tamén, temos programado un espectáculo multidisciplinar que levamos a Vigo, a sede da Deputación en Vigo, e aquí en Pontevedra. O xoves 13 este espectáculo se poderá visionar en Vigo e o venres 14 en Pontevedra. Este espectáculo chamase Por Sela. Neste espectáculo combínanse 3 disciplinas artísticas, mistúranse a poesía, a música e a fotografía, como a mesma Sela facía. A parte poética está comisionada por Tamara Andrés, que hoxe nos acompaña aquí, que despois tamén ela vos explicará a súa parte do espectáculo. Neste espectáculo participan 10 poetas contemporáneas galegas e con poéticas singulares. Estarán de 4 en 4, de cada vez no escenario. A parte musical corre a cargo da Banda da Loba. Creemos que esta é unha aposta importante para que a xente moza se achegue tamén a estes actos, a esta celebración. Sabedes que a Banda da Loba é unha formación galega que está a revolucionar a música do noso país, mesturando música e literatura. Ademais, musicarán poemas de Sela, dende formatos variados, dende os formatos máis tenros hasta o punk rock, pasando polo country, o bolero, etc. Ao final da exposición de Tamara tamén visionaremos un videoclip da Banda da Loba para que vos fagades unha idea do que estou a expoñer. A parte da fotografía, tómase das imaxes feitas polo viudo de Sela, Xulio Gil, que hoxe nos acompaña aquí, ao que teño que darlle un fraternal benvida e moitas grazas por acompañarnos hoxe, é un placer. A parte de fotografía, Xulio ten máis de 40 anos de experiencia e de trayectoria na fotografía e non teño nada que comentar del porque é de sobra coñecido. Ben, este show dinámico e atractivo tamén quero resaltar Vicky
ten esa doble faceta, non, de deputada de Cultura e deputada de Igualdade, e, bueno, xa que dicir, non, do compromiso da presidenta co feminismo, pois era unha actuación 100% feminina. Entón, bueno, tamén é importante sinalar, non, que seguendo a estela tamén de Xela neste aspecto, pois hai que procurar, non, cando se homenaxe a alguén, tamén contar coa súa trayectoria para realizar as homenaxes que se lle fagan. Ben, vou a rematar, porque esténdome moito cando empezo a falar. Só dicíndovos que todas as persoas que queran asistir a este espectáculo, tanto en Vigo como en Pontevedra, teñen que dirixirse á Deputación para solicitar o seu convite no correo vicepresidencia@depo.gal. Ali faremos recollida de todas as peticións e hasta será foro. Xa sabedes que a COVID aínda persiste aquí en non abandonarnos. Ten que ser así. Bueno, moitas grazas e sen máis vos deixo con Tamara para que vos explique un pouquiño da parte poética do espectáculo. Vale, grazas a ti. Aplaudimos? ¿No? Estaba esperando un aplauso. Por unha banda, moitísimas grazas, é para min unha honra estar aquí, formar parte desta festa Xela, non, que hai este ano. Eu son poeta e son traductora, e coñecín antes a Xela como traductora que como poeta, e lembro que cando quixen mercar os seus libros, alá polo ano, non sei se era 2003 ou 2004, ou algo despois, estaban descatalogados, eran totalmente inaccesibles e estaban esgotados nas librarías. Non foi ata, bueno, primeiro fun a unha das bibliotecas municipais de Vigo, e lembro que os libros de Xela Arias tiveron que subir do depósito, é dicir, na propia súa cidade, non, como é Vigo, hai uns anos aínda non estaban ao alcance da man os poemarios de Xela. Entón, eu aproveito este acto para reivindicar un pouco o importante labor que fixo Chus Nogueira con toda a súa poesía antes deste ano, porque hai uns anos poidemos ler en xerais a poesía reunida de Xela Arias, e foi un volume que nos achegou ese material poético do que tanto bebemos este ano para moitísimas cousas. Este ano é a festa un pouco de Xela Arias, obviamente, pero tamén teño a sensación de que unha festa para a muller poeta, para a muller traductora, para a muller editora, para a muller artista, para a muller galega, para todas aquelas mulleres galegas que nos espellamos tanto na súa poesía, na súa obra, como tamén no seu pensamento, na súa propia vida. Dame algo de reparo falar da vida de Xela con alguén que a coñeceu tan ben. Entón, eu quero dicir que a lectura que fago de Xela, porque non a coñecín, é a través da obra. Eu son a responsable da coordinación, da parte poética dese espectáculo do que falou María por Xela, un espectáculo que vai ser multidisciplinar e no que imos atopar moitas poetas, pero principalmente ao final van ser catro poetas que van xirar por Galicia adiante e que van levar ese espírito Xela que eu creo que a representa moi ben. Cando me propuxeron ocuparme desa selección, rapidamente pensei en 4 nomes que vos vou dicir agora, 4 nomes que comparten forza, que comparten con Xela a querenza pola palabra sobre o escenario, a palabra recitada, e tamén comparten a fundición da linguaxe poética con outras linguaxes como poden ser a fotografía, a música ou a performance incluso. Entón, a primeira delas vai ser Estíbaliz Espinosa, que é poeta e música, é poeta e traductora, é unha poeta que ten os pés na terra, ten a ollada no ceo e ten a lingua e o corazón cheos de curiosidade. Esa vai ser a primeira, Estíbaliz Espinosa. A segunda poeta vai ser Elena Salgueiro, é unha poeta que é tamén actriz, é unha poeta performática, e unha poeta que leva incrustada a poesía no corpo, e a través do movimento dese corpo espalla esa poesía e nola ofrece a través do movimento. E despois, en terceiro lugar, van estar dúas poetas, Nuria Vil e Vanessa Glemsen,
que se agrupan baixo un proxecto que teñen entre as dúas, que se chama Dúas gamberras e un micro, e eu creo que ese nome xa o quere dicir todo, non? Son poetas rebeldes, son poetas que axitan, son poetas denunciadoras de desequilibrios, non de equilibrios como Xela Arias, senón de desequilibrios, e poetas que lanzan palabras que impactan como se fosen frechas. Son poetas gamberras tanto na súa poesía como elas mesmas. Xa teredes a ocasión de velas no escenario. Eu creo que o espírito Xela, como dixen antes, vai estar moi presente, porque eu creo que Xela non só é unha poeta no sentido que normalmente pensamos, non como unha persoa que escribe libros, sino que a poesía se expandía non en todo aquilo que facía, e tamén na xente coa que se movía. Non hai máis que ver non eses retratos de Xulio Gil, como ten tamén a poética el nos ollos, xa nos falará despois diso, espero. Así que nada, o que dixen antes, para min é unha honra formar parte disto, estar aquí e formar parte deste ano que eu creo que é un antes e un despois para moitas mulleres poetas en Galicia. Moitas grazas. Ahora damos paso ao videoclip que se titula Intemperiome. Convídovos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Pide que vos convido a vos ver. Ven que te reto a te ver a ti, desde ti, en ti. Hazme oír, agora busco que conxugues ben o verbo dos posibles, e que te esquezas esa radio de cousas previas, amarradas sempre os pensamentos, sempre os pensamentos. Préndate al calor da observación e repasa logo a ollada no pouso dos afectos. Atropelada das palabras, a procura de tratos que nos describan, tempestiva, serse intempestiva, que domea la furia, procura la troita la luna. Agora a miña compañeira Victoria, Vicky,
vos vai a explicar a parte que se programou tamén en coordinación dende a área de cultura. Moi bo día a todas e a todos. Seguindo co que dicía María de intentar dende a Administración, dende a Diputación, facer actividades para homenaxear a figura de Xela durante todo o ano, poremos en marcha unha exposición Lebres como gacelas, que é un proxecto multidisciplinar que integra palabra e imaxes, é dicir, poesía e fotografía. Para elo, inspirámonos en Tigres como a cabalos, a obra de Xela, na que Xulio aportou as fotografías, e nos tamén seleccionamos fotógrafos, unha fotógrafa, un fotógrafo da provincia, con uns nomes relevantes, que son Eva Díaz e Fran Herbello, e tamén convidamos a participar a poetas galegas recoñecidas como Olga Novo, Alba Cid, Lara do Pazo, Lorena Conde, Antía Otero, Tamara Andrés e Miriam Ferradáns, que serán as encargadas de crear eses poemarios de nova creación que se van a inspirar nas imaxes, nas fotografías destes dous fotógrafos. Un pouco a idea é poñer en valor tamén a figura de Xela e seguindo, como dicía María, dende o Departamento de Lingua tamén temos actividades vinculadas neste caso a esta exposición. Lanzaremos en setembro un concurso de fotografía e poesía para levar esta exposición ao alumnado de secundaria e bachiller e tamén sempre homenaxeando a figura de Xela. Seguimos con outro proxecto, neste caso a exposición Xela Arias, a poesía do retrato, que é unha colaboración entre Deputación e Concello de Vigo. Nesta exposición contase cunha colección de poemas da autora xunto con retratos realizados por Xulio Gil durante os anos 80 e 90, cando eran parella. E o obxectivo desta exposición, neste caso, é poder acercarnos á figura máis íntima de Xela. Mantemos tamén o compromiso cas editoriais e para elo apoiamos publicacións de varios libros vinculados á figura de Xela. Tres deles son da propia Xela, da editorial Xerais, Darío a Diario, Poesía Reunida, Intempériome, pero tamén outros libros vinculados á súa figura como Xela Arias, poeta e traductora, de Anxo Rajó Pazó, da editorial Irindo, Xela quiso ser ela, de Yolanda Castaño, da editorial Xerais. E finalizamos acercando a figura de Xela coa de María Viñals e todo elo nese entorno do castelo de Sotomayor, que xa por sí ten esa maxia propia, programando ali unha peza escénica, Vencerse é cousa de se tratar. Esta é unha proposta de Fernando Abreu, na que participa tamén Mónica Denut, Pablo Carrera, Roi Fernández e todo elo baixo a dirección de Abelino González. Tamén como representante da familia, queríamos que dixeras unhas palabras. Bueno, vamos ver. Presidenta Carmela, diputada de Lingua María, diputada e exalumna avanzada de Vitoria, foi alumna miña no Instituto de Mos, territorio comanche, como ben sabedes. Bueno, está ben que unha exalumna sexa diputada. Eu non a reconocía, pero ela men sí. Bueno, unha futura homenaxeada das letras galegas, porque é poeta e traductora, pero agardemos que dentro de moito tempo. Primeiro que teño que decir, que non sei moi ben en que personaxe poñerme neste momento, ou no de Xulio ou no de pai de Darío, porque realmente quen é o representante da familia é o meu fillo. O asunto de que sexa o meu fillo eu o represente é que se meto a pata, el vaime a perdoar seguro. Por lo tanto,
teño esa tranquilidade familiar. O primeiro que quería decir é unha cousa, é unha obviedade, é que eu non tiña por que estar aquí. Isto é un disparate que eu este aquí, porque aquí quen tiña que estar é o meu fillo que a miña idade, os 60 anos, ou 67, que non me vou a quitar anos, e os meus netos, porque Xela non tiña que ter morto aos 41 anos. Isto é o primeiro disparate. Estou aquí, estou falando e facendo dunhas cousas que fixemos fai 31, 32 anos, que non nos corresponde facer a perspectiva ou a lectura daquelo que con moita arrogancia e con moito, ás veces incluso con moi pouco sentido común, no sentido de que non pensamos as cousas 4 veces, non? Senón media vez e tiramos pa diante, porque ás veces non entendo como chegamos a facer tigres como cabalos, non? Si sei como fixemos, pero hubo aí lecturas que ten tigres como cabalos, que ten lecturas transversales, como as lecturas de igualdade de xénero, as lecturas... Onte dixo Marga Doal unha cousa preciosa para min de tigres como cabalos, que foi que non solamente fixo sair do armario a moitas persoas, axudou a sair do armario a moitas persoas, la cagué. Bueno, senón que tamén a sociedade galega, non? Bueno, eso para min foi moi bonito. O asunto é que non estaba no manifesto, no presuposto, non? Senón que xurdeu así porque o ambiente de liberdade, o ambiente cultural de Vigo, pois naquel momento o potenciaba, non? Bueno, despois eu querería decirvos a todos vos que moitas gracias en nome da familia máis afectada, que en principio é lóxicamente Darío, e a súa nai, a súa nai Amparo, tamén os seus irmáns, pero estes son os dous personaxes de peso na afección sobre Xela. Decirche, diputada de Lingua, que efectivamente todo o consumo que debemos e podemos facer de Galicia, do galego, viña ahora no coche, escoitei unha frase que decía da emigración, que decía que a emigración ten unha porcentaxe altísima de suicidio. A principal marca suicida da emigración é o despoxo da lingua. Isto tamén pode servir para nós cando nos despoxamos da lingua sin cubrir kilómetros, sino dentro do noso propio territorio, do territorio afectivo ou do territorio social. Eu creo que unha das millores maneiras de que isto non vaya para baixo é que todos os xestos que fagamos os galegos en Galicia, xestos na Diputación, por exemplo, ese pulo, ese empuxe que hai pola muller, todo isto sexa homologable, é dicir, non sexa, entre comillas, paleto, senón que sexa de calidade para que quen nos importa, que a xente nova, pois diga, hombre, isto mola. Este é o fin que debemos ter en toda esta historia. Bueno, con respecto aos retratos, o día que chegue a inauguración, pois volveremos a falar deles, non? Efectivamente, foron retratos feitos na intimidade, pero non roubados. O sea, foron feitos polas súas necesidades, para as cousas públicas, para todo o demais. Hai algún roubado e algún retrato que pertenece á creación miña e que usei na ela de modelo. Ela, o que vos teño que dicir é que non alardeaba, non se fixo un modelo con manifiesto. É dicir, eu vou a ser unha modelo, vou a ser espida, o sea, a miña poesía, non, isto non ocorreu, ese manifesto
non ocurriu nunca. Ela foi modelo porque eu lle pedín que fora modelo, refírome en tigres como cabalos, porque realmente daba ben para modelo, porque o merecía, non era porque esa condición de poeta quixera engadirlle o espido, non eran eses os términos, non? O mismo pasa nos retratos. Nos retratos ela sí que quería controlar a súa imaxe pública porque era celosa da súa intimidade, non? Entón, existe ese control da imaxe pública, salvo cando eu decido facer algunha intervención artística, xa sexa de calquer tipo, non? Por exemplo, hai un retrato que sai aí no libro, que non sei se saiu por aí, atrás, en donde eu acerco a súa imaxe a de Jim Morrison. Eso non é algo que ela quera, eso sale de min, non? Entón, tiñamos esas dualidades. A veces eu actuáballe como fotógrafo profesional de cabecera, porque me tiñan na cabecera, lóxicamente, e outras veces non eran así as cousas, e o que lle pedía era que era a miña modelo de cabecera tamén. Eu era o seu fotógrafo de cabecera e ela a miña modelo de cabecera. Entón, nese negocio, movíamos así como iba transcurrido o tempo. Bueno, despois no 91, como vos sabedes, nos divorciamos e desgraciadamente para ela solamente tuvo 2 anos de vida e punto, non? Desgraciadamente, non? Para ela, para os seus fillos, para todos. Eso foi un desastre, non? Pero, bueno, insisto, toda a familia está agradecidísima a acollida que está tendo, e sobre todo porque é fixar a súa obra dun xeito xa atemporal, non? Entón, non hai máis que decir, non hai que reivindicala nunca máis, queda ao remate deste proceso, queda todo dito. Pois nada máis, moitas gracias. Bueno, bo día, Victoria, Xulio, Tamara, María, que orgullosa síntome dunha administración que é moi consciente do que é importante, do que é prioritario, do que teñen que facer as administracións públicas que teñen unha obriga co entorno, co territorio, coa cultura do país no que viven. Eso debería ser a lóxica das cousas. E, polo tanto, eu me sinto moi orgullosa desta administración. Estou profundamente agradecida a Victoria Alonso e a María Ortega por toda a que teñen montada. Eu sempre falo de miña mai, chamo mai porque na Fonsagrada, que sempre se falou galego, a min ali me decía son de viejo, non lo niego, e lo dijo con arrogancia, eu aprendín moito na Fonsagrada. E miña mai sempre decía, cando algo era importante, que íamos a botar a casa pola ventá. E quixemos botar este ano a casa pola ventá coas letras galegas. O facemos cada ano. O celebramos, porque é unha grande celebración. Estamos a celebrar o noso, o que nos identifica. Pero este ano moito máis, porque este ano celebramos a nosa lingua, a nosa cultura, e celebramos a unha muller. Por certo, despois de 50 anos, solamente 5 mulleres galardoadas. E, polo tanto, tamén ten moito de reivindicación de todo o que as mulleres teñen aportado a este pobo, a esta cultura que a construímos xuntos e xuntas, pero onde nós as mulleres temos moito do que presumir, do que temos aportado a esta cultura. Se ten falado xa aquí moito de Sela, non me vou atrever eu a falar máis despois de falar Xulio e tamén das verbas e palabras que lle adicou María Ortega, non, a súa definición. Simplemente decir que, ademais, non solamente é unha programación que nace de dentro, é unha programación que nace de fora,
porque tamén esta é unha administración diferente neso. Nos escoitamos as constructoras e constructores de cultura en Galicia, que veñen a propoñernos cousas, que veñen a falarnos de aquela inteligencia e talento creativo que hai fora dos despachos, e non nos as tomamos como propias. E, polo tanto, tamén creo que esta programación que idearon María e Vitoria, xunto ás súas equipas, ten moito que ver tamén con esa forma diferente de facer as cousas. E, polo tanto, eu vos quero dar as gracias. Estou segura que outras moitas administracións faltaría máis, van a facer moitas actividades, pero dificilmente haberá administracións que fagan tanto como imos a facernos, pero porque é un compromiso real coa lingua, coa cultura e tamén coa igualdade. Porque o Día das Letras Galegas reivindicamos o noso, aquelo que nos fai auténticas e auténticos, que nos identifica, que nos construe como pobo. Pero tamén é un día para reivindicar. Claro que sí, María, é un día para reivindicar. Temos que reivindicar e, además, temos que ter na cabeza que non todo facemos ben, que temos que seguir mellorando. De feito, outro día, a Mesa pola Normalización Lingüística mandounos unha queixa a Deputación de Pontevedra que nós entendemos como unha aportación para mellorar, porque hai cousas que non facemos excelentemente nin perfectamente, inda que temos ese compromiso total e absoluto. Por lo tanto, tamén é de reivindicar. Queremos reivindicar, claro que sí, a nosa lingua, a nosa cultura, das máis potentes do mundo. Eu sinto moito se me dicen que son chauvinista, o repito continuamente, pero sí, creo que tamén é un paso cara adiante que temos que dar, orgullo do noso, do presumir do noso, de sentirnos moi importantes en relación a outras moitas culturas, as que tamén apreciamos, as que tamén usamos, coas que nos relacionamos. Así que tamén, Selarias creo que representa como ninguén ese compromiso coa lingua, coa cultura e coa igualdade. Dende logo era unha grande feminista, cando ser feminista era moito máis difícil que agora mesmo. Ela era unha muller absolutamente comprometida, empoderada, que estaba de pé e se poñía no centro, que é algo que temos que seguir a facer hoxe. E eu, que non quero facer moita máis intervención, porque aquí xa se dixeron cal era a nosa programación, que é o que perseguimos, nos pusemos moi en plan reivindicativo, porque somos unha administración que reivindica grandes transformacións, e, polo tanto, nos sentimos moi orgullosas de ser reivindicativas. Me encantaba o vídeo, non, que presentaba mulleres empoderadas, afirmando positivamente a súa posición no mundo e a defensa do noso, non? Pero sí que a mí me gustaría ler algunhas cousas que deixou escritas e dixo Selarias co permiso de Xulio Gil. Cousas tan importantes en relación a mulleres, decía, cantidade había, sumando os dous sexos, en relación ás poucas mulleres que había escribindo. Pero abóndanme os dedos das mans para citar os nomes das que entre todos eran mulleres novas publicando naquel momento. E hoxe sóbrame os dunha man soa para contar as que sobreviviron daquilo. Gracias a Sela Arias, hoxe está vendo unha grande revolución cultural en Galicia con nome de muller e, dende logo, na escrita. Na escrita, as mulleres están ocupando os mellores postos, tanto na escrita narrativa como na poética, como no teatro, como na divulgación. E, polo tanto, ela ten tanto que ver con estes nomes de muller dos que hoxe podemos presumir. Tamén Xela reivindicou os límites aos que se veu sometida como autora polo feito de ser muller. Por certo, hoxe se podía suscribir totalmente isto que vou a ler. Para min, penso eu, que debe selo para todas nosoutras, é moito máis feridoz e criticable, denunciable e aldraxante que homes que están escribindo ao noso carón
Parece que pretendidamente feministas eles, e relacionados con círculos feministas, sigan facendo poemas amatorios onde eles son o lobo e elas as estáticas, doces, inútiles e estúpidas carapuchiñas desexantes de sempre. Elas seguen tendo malditas rosas nos beizos mentres bambolean os pés sentadas no pedestal que as inutiliza. Tamén noutra das súas reflexións plantexaba: o meu compromiso comigo está en escribir desde min. E eu son muller, miope e galega. Só cando esquenza iso, deixaré de ser fiel ao feito das mulleres, das miopes e das galegas. E remato coa defensa que Xela facía da lingua, da nosa cultura. Quere iso decir que un pobo que se alonsa do seu idioma alónsase da súa cultura. Quere iso dicir que a un pobo o que alonsan do seu idioma alónsanon da súa cultura. Quere iso dicir que Galicia ten aínda os seus mitos, a súa tradición sen resolver, porque ten aínda sen resolver a aceptación do seu propio idioma, por nós, por nosoutras, por Galicia, pola cultura, pola lingua, polas grandes mulleres que nos representan. Xela Arias é un monumento a todo aquilo que queremos construir. Xulio, transmítelle a Darío, a familia de Xela, a honra de que ela fora unha das nosas e dos nosos. Non hai maior orgullo que poñer en valor aquelas persoas que representan o mellor de Galicia. E Xela Arias o foi, o é e o será. Así que 365 días en galego, lingua, cultura e igualdade. E o di unha muller que foi educada en lingua castelán, aunque súa nai falaba exclusivamente en galego, e que tivo que facer unha reconstrucción de si mesma como muller, como feminista, pero tamén como muller que fala na súa lingua, porque é certo, nos roban a alma cando nos roban a lingua. Así que gracias a Vitoria, gracias María, Tamara, que tamén tío seres esa representación, que herdeira de Xela, que grande decir que eres herdeira de Xela, e a Xulio Gil, que é unha honra telo aquí, que é un tamén deses grandes homes da cultura que tamén reivindicamos como dos mellores dos nosos. Así que seguimos cara adiante e non hai nada máis ilusionante que camiñar cara adiante, cara adiante. Grazas, moitas grazas. Só nos toca cantar. Sí, bueno. Casi poñía a banda da loba de volta. Eu creo que sí, que vamos a acabar, ¿no? Bueno, nada. Durante todo o ano, e o ano que ven tamén, é o seguinte. Grazas.